Vale, pues buenos días chicos, antes de nada feliz año y empezamos cuando queráis con la rueda de prensa del Mister. Venga. Bo día, Iago. Bueno, primeiro, Bo como está día. o equipo tras as vacacións, como ves? Ben, ao final foron unhas vacacións curtiñas, unha semana. Esta tempada non hai tempo para moito máis, e sobre todo, pois, bueno, sendo os primeiros que iniciamos o curso, mañán ás 12, temos que aproveitar a semana escasa que temos para preparar o partido, esa semana de vacacións, e a verdade que o equipo chegou en boas condicións e nada, preparaos xa para o que toca. Algunha baixa confirmada para mañá? Chegará a Balboa ou é prematuro por mor desa competición na Copa África? Bueno, el fixo o adestramento de hoxe, xa está aquí, adestrou hoxe, estará disponible para mañán. Ao final é un xogador que non tuvo parón. O parón ligueiro noso foi competición internacional para el, ben con ritmo, evidentemente. Tamén é certo que hai un traballo semanal en preparación de partido. Chegou hoxe, fixo o adestramento e mañán pois formará parte da convocatoria. Que análisis faz do Mérida, Iago? Bueno, pois fago un análisis moi positivo para min de todo o que vai de competición e de todos os equipos. Creo que un equipo moi a ter en conta, creo que ten moitos puntos fortes, creo que é un equipo que se consolida e está feito con xogadores destacados tanto desta categoría como de categoría inferior. Creo que é un clube que está facendo as cousas moi ben dende hai uns anos, desde a temporada pasada que a entrada do Brentford tamén creo que está, bueno, pois deixando claro ese paso adiante en canto a profesionalidade, en canto a búsqueda do fútbol profesional, un equipo que ven de xogar playoff a temporada pasada, con continuidade de xogadores é moi ben reforzado, e creo que facendo as cousas moi ben e tendo, pois, non sendo os dous últimos partidos, tendo unha racha moi positiva. De todos os xeitos, nesta primeira parte da temporada, Iago, chamate a atención o feito de que sexa o segundo mellor local no Estadio Romano e o segundo peor visitante de toda a competición. Bueno, pois primeiro contra segundo este fin de semana, entendo que será en canto a visitantes. Para min eses datos evidentemente están aí, son unha realidade, pero creo que no fútbol son anecdóticos, non? No sentido de que en calquer momento eses datos cambian. O importante é que os equipos, en este caso pois falo do Mérida, non? As sensacións que transmite o que cando os analizas os ves e ves un pouco o que fan, como son os partidos que compite tanto na casa como fora, ves uns patróns moi claros, que o identifican moi claramente e que a min personalmente pois me gustan e que creo que é un equipo pois moi a ter en conta. Álvaro García con 11 goles e o Pichichi neste campeonato do Grupo 1 é o gran finalizador, está na órbita do Córdoba se traspasan a Rifuentes, será que está no punto de mirar o fútbol profesional, te cae esa o que encarne máis perigo a nivel de finalización do rival, non ya? Bueno, pois mira, precisamente isto que che acabo de dicir, non creo que o Mérida está facendo ou fai sempre, pero sobre todo este ano que se reforzou moi ben. Este xogador que ti dis pois ven de facer unha temporada moi boa a temporada pasada, neste primeiro tramo de competición está chamando a atención nesta primeira ref co Mérida, xa a temporada pasada tiñan xogadores en plantilla que este ano deron o paso ao fútbol profesional, entonces eso fai ver que se están facendo ben as cousas por parte dese clube, non? Evidentemente é o máximo goleador do seu equipo, é o seu máximo goleador deste grupo 1, evidentemente, pois claro que é un xogador a ter moi en conta, pero creo que hai moitos outros que evidentemente están axudando a este xogador a marcar os goles, como pode ser Chiqui, como pode ser Doncel, xogadores dentro dunha plantilla pois extensa con diferentes perfiles
que creo, sobre todo de medio campo para adiante, que é un equipo con moitos argumentos. Xa sabes do prazo de fichaxes, o seu primeiro día, Iago, o presidente Baroni, no remate da Xunta Xeral de Accionistas, comentou que tedes conversas para incorporar a 4 futbolistas, laterais, medio centro, extremo. Eu che quería preguntar se hai algo cerca para potenciar o equipo. A día de hoxe, que eu saiba, non. Como ti ben dís, acaba de abrir o período de invernal, esa ventana que temos para incorporar, todavía non hai nada pechado. Evidentemente hai opcións, os están valorando opcións, pero claro, vai un día. Eu non teño constancia deso, de que haxa algo cerrado ou adiantado. Penso que vai a levar o seu tempo, pero sí que se ten claro un pouco cales son as posicións que se queren reforzar. Como ti ben dís, pois así o dixo o presidente, e creo que, bueno, se algo temos claro ou algo ten este Clube Deportivo Lugo, que tanto dicimos desde o primeiro momento, é que todos vamos na mesma liña. Non é nada novo, non é nada que me colla fora de xogo, todo o contrario, porque dende o presidente este aquí ou este fora, dirección deportiva, corpo técnico, vamos todos da man, temos todas as ideas claras xa desde hai un tempo, e agora pois hai que concretar. Ademais das 2 fichas que tedes libres, Iago, Baroni tamén comentou que había que equilibrar e que haberá baixas, non? Eu non sei se xa che consta que o clube falou cos xogadores que consensuáxedes de que non continúen nesta segunda parte da temporada ou aínda non? Entendo que están falando, xa che digo, tamén é certo que, como ti ben dís, así como hai un período que comeza hoxe para esa ventana para incorporar, tamén comeza hoxe esa ventana para liberar un pouco, non? Eu creo que máis alá dos tempos, non, que sea máis ou menos con máis ou menos premura, entendo que o club pois o fará no momento que considere oportuno, e que estará tendo esas conversacións xa. Remato, mister, dentro das incorporacións que poidan chegar, que prioridades tes? Que é o que querías que chegara antes? Porque faivos falta, según a visión, se podes, bueno, según a túa visión, se tes algunha preferencia para, digamos, este período de fichaxes, se que cheguen algunhas posicións antes que outras. Bueno, eu creo que hai unha posición clave para nós que é a dun mediocentro cun perfil máis posicional. Esa é a realidade. Creo que tal e como estamos competindo, o que levamos de Liga, estamos botando en falta un pouco ese xogador. E despois, si é certo que, por exemplo, pois no lateral esquerdo só temos un lateral específico neste caso. Despois temos a Nazaniel, que pode facer lateral e central, pero, bueno, quizáis sexan as dúas posicións que xa dende hai tempo vimos falando dentro do clube para intentar reforzar, e a partir de aí pois sí que creo que as demais, esas 3 ou 4, es dicir, esas unha ou dúas a maiores, creo que serían un pouco xa complementarias, non? Creo que as prioridades teñen que ser esas dúas. Vale, pues muchas gracias, Emilio. Gracias. Un placer.